A Unión Europea reduce as capturas de xurelo para o 2023, un feito que repercutirá a moitos armadores galegos. O sector pesqueiro está procesando o reparto de cotas e os totais admisibles de capturas da Unión Europea para o próximo ano que se aprobou en Bruselas. Unhas cotas que repercutirán aos armadores de cerco galego debido á reducción da captura do xurelo que pasa de 70.000 a 3.200 toneladas. Neste eido, cómpre destacar a cantidade de barcos galegos que dependen desta especie que agora pasa de ter un tope de 60% a un de 5%. Bueno, o tema do xurel quedou fatal. Quedou fatal porque non poder pescar xurelos na zona octava, pois é unha parte da que nos defendía, mas é donde hai un pouco xurelo. Este ano pasado, pois, defendeu moi ben a flota, aí en ese sitio, toda esa zona. E agora, con isto para dar solo por os descartes, non che nada, isto non é nada. Isto non está ben, nin se debía de permitir isto que fixeron, porque para vir esta cota, que esta basura que trouxeron, porque isto é unha basura, isto é arruinar a flota, o que tiñan que dicir é dicir, bueno, pois a octava C, xérrase. Xérrase como se arrou o bucareo, como se arrou a sardinha. E agarrar e meterle un paro biológico aos barcos que non podan desplazarse a outros sitios. Iso é o que tiñan que traer de Bruselas. Segundo explicou Gonzalo Pérez, o que pedían os cerqueiros galegos era poder traspasar o reparto entre zonas. Nos o que pedíamos era que se pudera, como xa dixi o ano pasado eu, que pudéramos trasvasar de aquí un 10%, un 10% da zona novena para a zona octava, pero ahora non deixan. Eu xa dixía antes que non debían de deixar traer xurelos en papeles da 2014 para a zona octava, porque se estaba esquilmando os caladeiros gallegos. Como se estaban esquilmando? E agora vense as consecuencias. En papeles non se pode traer nada. Xa nos chegaba suficiente con que se intercambiaran as cuotas da zona para a octava, da octava para a zona octava, ou para a octava, sí. Intercambiar cuotas entre nós. Gonzalo Pérez tamén incidiu na necesidade de rebaixar o que se pesca en cada zona para recuperar o caladoiro. Recuperar o mar, eu dixen sempre que non era pechar a pesquería de ninguna zona, senón era rebaixar o que se pescaba en cada zona. Eu dixen sempre que hai que deixar o 50% para poder recuperar o caladeiro. Sempre o dixen. E seguirei no dicindo. Para pechar, ningún. Porque tamén pasou que a sardinha querían pechala durante moitísimo tempo, rebeixouse a pesquería da sardinha e recuperouse a sardinha. E o xurelo recupera-se igual. Un ano é máis malo e outro ano é máis bo, pero hai que deixar ao final de ano todo o que non pesque o cerco ou que lle deixa un compañero para pescar e o do arrastre. Non podemos xuntar, volvo a dicir, non se pode xuntar co do cerco. Mentres Blanco aposta por cortas diarias aos barcos. Eu que lle poñer cupos aos barcos diarios como tivemos durante 30 anos, que foi como mellor nos foi. E vive todo o mundo, E vive todo o mundo, porque vive o que está máis arriba, a máis o que empeza de baixo, como empezamos os demais.